Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Bueno, ya saben que hace unos días recientemente se conmemoraba una vez más, como ya viene siendo habitual cada año, el Día Mundial del Riñón. Normalmente es un momento que aprovechamos pues para repasar la situación, ¿no?, de las personas pues que pelean día a día contra alguna enfermedad relacionada con este órgano. Y ya saben que en la provincia de La Coruña, así como a nivel también regional y estatal, existe esa asociación de lucha contra enfermedades del riñón, más conocida como ALCER, pues que realiza numerosos trabajos, diferentes servicios de atención a esas personas, diferentes actividades enfocadas a una vida saludable y a prevenir pues dolencias mayores. En definitiva, una entidad preocupada desde el minuto cero por la salud de esas personas enfermas, y también preocupada porque otras personas que están sanas pues no tengan esos problemas en el futuro. Y esta tarde nos acompaña una vez más pues el presidente de ALCER Coruña, Rafael Rodríguez. Rafa, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Buenas tardes, Fernando. Bueno, como digo yo, recientemente se conmemoraba una vez más el Día Mundial del Riñón. Bueno, ALCER siempre trabaja por las personas con enfermedades renales, ¿no? Pero, bueno, ¿cómo habéis valorado este Día Mundial en esta ocasión? El mensaje un poco viene siendo el mismo, ¿no? El de prevención, sí, y el de vida saludable, sí, ¿no? O Día Mundial do Ril, el Día Mundial del Riñón, é un acto que se celebra tanto en Galicia como en España dende o ano 2006, é dicir, moi, moi, moi reciente, e sirve en primeiro lugar para o que acabas de decir, para previr. O refrán sempre di, vale máis previr que lamentar, sí, neste caso é así. Porque a enfermedade renal, a enfermedade do Ril é unha enfermedade silenciosa, unha enfermedade silente, unha enfermedade moi falsa, porque non hai ninguna sintomatoloxía, non che doe nada. Sí. A mí moita xente me di, pero non te doen os riñones. Non, a mí nunca me doeron os riles, ni me doeron, ni me doen, nunca. En xeral os riles non doen os cadrís, pero non os riles. Cando un ril empeza a fallar, non hai volta atrás. Podes durante moitos anos manter ese funcionamento se te cuidas, coas medicinas apropiadas e unha dieta apropiada, pero non o podes xa curar. Entón, para evitar isto, para evitar que unha persona enferma e teña mellor calidad de vida, para evitar que unha sociedade teña que pagar ese mantemento, esa enfermidade crónica, para desa maneira provocar que o sistema sanitario público sexa cada vez máis sostible e mellor, celebramos o Día Mundial do Ril, como outras actividades que sempre dicimos a prevención, pois nesta data, apoiados pola Sociedade Española e Galega de Nefroloxía, e con actividades, pois, por sorte, por toda a provincia de Coruña, por toda Galicia, por toda España, pois, unha morea de actividades con moitísima presencia de voluntarios, con bastante presencia de enfermos, pero non por eso significa que deberían de haber máis, porque somos os primeiros encargados de estar aí, na loita, como dixeches, non? Na loita diaria, e dende aquí o primeiro agradecemento da tarde, sí, con presencia, por exemplo, de voluntarias da Escola Universitaria de Enfermería de Ferrol, Coruña e Santiago, coa súa bata blanca, sí, que en centros hospitais e en centros comerciais, coa súa presencia están e a súa profesionalidade están demostrando que se poden previr. Entón, agradecemento a todos, pero non un agradecemento baladí, un agradecemento sentido, porque sin eles non sería posible facer o que facemos. Sin duda, Rafa, ALCER todo el año está realizando un trabajo, antes lo decíamos antes de entrar en la entrevista, ¿no?, sin horarios, un trabajo sin horarios. Sin horarios. No sé si se intensifica todavía más en estas fechas, sí, cuando ganas el Día Mundial del Riñón, ¿no? Si es posible. Sí, claro. Sí, ALCER Coruña ten tres grandes datas, por así decirlo, de moitísimo traballo, ¿no?, de traballo extra, por así decirlo. O Día Mundial do Ril, que non se organiza en dúas semanas, sino que se organiza en mes e pico. Lembremos que este ano o lema era bebe un vaso de auga pola saúde renal, sí, como un xesto moi fácil de visualizar. Para iso,
unha segunda proclama era fai servicio físico porque seguramente vas ter mellor calidad de vida. Para iso contamos coa inestimable colaboración de prestar a súa imaxe, pois, por exemplo, a alguén tan pouco coñecido en Ferrol, en Galicia e no mundo, como é Javier Gómez Noia, 4 veces campeón do mundo de triatlón, ferrolán, ademais, non? Uh-huh. Ou, por exemplo, o Racing de Ferrol, o Club de Fútbol Narón, o Basquetmi, para que non o saiba, básquet de minusválidos de Ferrol, que acaba de gañar o seu último partido este sábado, e vai xogar a fase de ascenso para ascender a División de Honor. Por exemplo, do Básquet Coruña, do Obradoiro de Santiago, tamén de baloncesto, de 2 clubs de fútbol americano, do voleibol Boiro, é dicir, unha serie de equipos que colaboran coa súa presencia, coa súa imaxe, co seu posicionamento, prestándonos as súas instalacións, a súa infraestructura, para dicir, bueno, que a xente se cuide, e que desa maneira viviremos mellor, non? Uh-huh. Bueno, debido a eso, pois a verdade, a actividade é moi frenética, porque hai que chamar voluntarios, xestionar coas escolas de enfermería, xestionar cartelería, visitas, etc. ¿No? Pero, bueno, saiu moi ben, está saindo, porque ainda hai actividades este sábado, para a semana que ven, inclusive no mes de abril, e a verdade que moi ben, vamos, ¿no? Que moi contentos. Bueno, sin duda, a fuerza dos voluntarios, sempre lo recalcamos, imprescindible, sí, para llevar a cabo estas actividades. Sí. ¿No? A veces yo creo que había que hacer un monumento. Sí, no, sin dúbida. A ver, en Alcer hai dos colectivos aos cales hai que agradecer. En primeiro lugar, as persoas que están traballando, os traballadores e traballadoras de Alcer, que como falábamos antes de empezar, non teñen horario, eso ten ventaxes, sí, inconvindes. Eles creen nun proxecto, entón, se hoxe pola mañá non vai traballar, non pasa absolutamente nada, porque tamén estivo traballando o sábado toda a tarde. Non? Eso é unha ventaxa para eles, son xente moi nova, 25, 26 anos, pero non por iso con experiencia e con unha grande profesionalidade. A outra pola do agradecemento, a outra pola imprescindible en Alcer, son os voluntarios, eu son voluntario de Alcer. Cando me pregunta, oye, tú que eres en Alcer? Eu digo, eu son voluntario, porque é o que me sinto e do que estou orgulloso, moitísimo máis que un posto como vocal ou presidente que non ten ningún sentido sin a condición de voluntariado. Sen esas dúas figuras non existiría Alcer, non existiría ningunha outra asociación. Se solamente houvese profesionais, seríamos unha empresa. Se solamente fósemos voluntarios, se solamente prestaran servizos voluntarios, non poderíamos prestar servizos. Faríamos pequenos apoios, un servizo algo permanente e feito por un profesional. Non? Uh-huh. Cando a xente di, ah, es que yo non sou un ONG, nas ONGs, nas asociacións sin ánimos de lucro, temos, e ti xa me escuitaxe esta frase varias veces, temos varios vicios. Un dos vicios é poder pagar as nosas facturas, os traballadores e as traballadoras poder pagar a luz, poder comer, poder irnos xuntos de festa, que tamén, sí, sí, nos vamos, non? Poder facer laconadas, vivimos e provocamos un ben social, provocamos unha mellora social. Eso que se fai en todas as asociacións de Ferrol, de Galicia e, por suposto, de España, non? Entón, para iso necesitamos profesionais e voluntarios e, lóxicamente, axudas económicas. Bueno, todo ello enfocado a esas personas, como decía yo, que tienen que combatir una enfermedad relacionada con el riñón. Rafa, en este momento, en la provincia de La Coruña, aproximadamente, ¿cuántas personas, sí, están afectadas? Es muy faciliño de decir, muy faciliño de facer la conta, ¿no? Y esa é a mensaxe, esa idea forza. O 10% da poboación está afectada de enfermidade de ril. Y dirás, Fernando, pero como que o 10%? Pois sí, o 10%. Non todos con tratamento sustitutivo renal. Pero o 10% de 2.800.000 persoas que hai en Galicia son aproximadamente 300.000 persoas que están atendidas pola sanidade por unha enfermidade de ril cun gravamen económico tremendo. ¿No? Si os enfermos de ril supoñemos, creo que un 0, coma algo por cento do total dos enfermos crónicos de Galicia e de España, en cambio, enfermidade de ril en gastos económicos é o 4%, é dicir, multiplica por 80 o seu valor. Non? Esa prevención que falamos, que é o grosso desta xente, que agora mesmo non parece importante, a curto prazo vamos ser enfermos crónicos. Das enfermidades que máis se incrementan ao longo destes anos
chamados de benestar, dunha sociedade de benestar, a enfermidade de Ril, precisamente por esa latencia que falábamos, non? Que non se nota, que temos unha calidade de vida moi boa, que en a tempo, polo menos, ou tivemos unha calidade de vida moi boa, comemos moi ben, engórdase, bebemos moi ben, a partir de aí, pois, empeza esa hipertensión arterial, que non se nota, ou esa diabetes que non se nota, non? Entón, prevención como indo unha vez ou dúas a partir dos 40 ao noso médico de familia, a nosa médica de familia, medindo a tensión arterial e facendo unha medida da glicosa, non? Con eso, sin dúbida, vamos retrasar ou incluso anular a posibilidad de estar enfermos na meirande parte dos casos. De balde, debido a que temos sanidade pública. Sí. Si somos vagos e non queremos ir ao centro de saúde, pasamos por unha farmacia, que tamén é un centro de saúde, por un módico prezo, os establecementos farmacéuticos están capacitados, teñen o permiso para poder facer estas dúas medicións, ¿no? Bastante fácil. Bueno, realmente é un paso moi fácil para prevenir algo que podría ser complicado, ¿no? en un futuro. Muy fácil, no, complicado, no. Cando enfermas non hai volta. Despois empezan os problemas, empezan o problema físico, empeza o problema laboral. Lembremos que máis do 90% das persoas enfermas de RIL con tratamento renal non traballan por dificultades debido a enfermidade. Empezan os problemas de toda índole. Cando lle... Onte falábamos... onte e antes, sí, antes de vir para aquí, falábamos dun compañeiro, un gran amigo que fumaba máis de 3 paquetes diarios, non? Dende aquí, bueno, el sabe que me estou dirixindo a él, non? De seguro que cando saia do hospital vai deixar os 3 paquetes, ten 52 anos, ata que moitas veces é irreversible, non te cuides. Bueno, alá cada un, ¿no? Pero lembremos, cando un enferma, enfermamos nos, enferma o noso círculo próximo familiar e de amizades, pero tamén é unha eiva para a sociedade, porque ese tratamento hai que pagalo, as cousas como son. Entonces vamos cuidarnos si temos un pensamento para mellorar a sociedade. Sí, las consecuencias van desde uno mismo hasta, pues no se sabe dónde, ¿no? Hasta no se sabe. Claro, y muchas veces evitable, Fernando. No estamos falando de fai una dieta, adelgaza 20 kilos, no estamos falando de no tomes un vaso de viño, no falamos ni siquiera de no fumar, ¿no? Estamos falando de cuando teñas 40 años, o más de 40, un par de veces o ano, ir ao médico de familia a medir tensión arterial e glicosa. E de moderación estamos hablando, de unha vida... Sí, digamos... pero tampouco se pretende facer unha vida que ninguén o tome mal, monacal, sí. Non se trata disso. Eu estou trasplantado de RIL e podo tomar un vaso de viño, e o tomo, non o tomo todos os días, pero tomo porque non. Pero eu controlo a miña tensión, controlo os meus índices, vou periódicamente ao médico, porque ademais así mo exixe o meu tratamento, pero para aquelas persoas que está de sanas, a partir de certos anos, é moi faceliño, que non queres ainda eso, bueno, pues compras un tensímetro, mides a tensión, posibilidades hai infinitas. Claro, compras un medidor de glicosa, e o podes facer un simple pinchazo no dedo, ¿no? É moi sinxelo, non costa nada. Non se trata de, moitas veces, cando nos fan as recomendacións, hai que andar media hora diaria, facer 15 minutos de meditación, non chegan as horas, non? Bueno, solo estamos dicindo de ir 2 veces ao ano ao médico de familia. 2 veces, non é tanto. Que sempre se pode hacer un hueco. Que sempre vas por medicinas ou... Sí. Bueno, y hablando de medicinas del ámbito de los médicos, Rafa, ¿qué avances médicos destacados se han producido, según Alcer, en los últimos tiempos para combatir estas enfermedades del riñón? En primer lugar, volvemos otra vez a tensión arterial, ¿no? Antes a tensión arterial era algo que, bueno, hay muchos años, ahora mismo es algo, digamos, que todo el mundo conoce, que con respecto a diabetes, a glucosa mismo. Antes, para hacer una medición de glucosa, o sea, o de hipertensión arterial, había que ir ao médico. Para facer unha medición de glicosa agora, xa che digo, pódese facer na casa personalmente, o kit ocupa isto, non? Son un avance inmenso, non? Ao mesmo tempo, o que son as drogas, o que son as medicinas para regular a tensión arterial, lembremos que a tensión é un chivato de que pasa algo, é un síntoma, non é unha enfermidade, non? É como cando teño febre, non estou enfermo de calor de febre, senón que é un síntoma.
A partir de aí, cando ese ril se está estropeado ou se está a piques de estropear, os avances han sido inmensos, inmensos no sentido de que ahora mismo un trasplante ten un índice de supervivencia normalizado, por así decirlo, de 12, 14, hace 6 anos, e hai 20 anos, hai 25 anos, era o mellor de 7 anos, non? Polo cal, os avances todos. Agora mesmo, insiesta medicamentosa é unha simple pastilla para un trasplantado, para unha persona en diálise, agora mesmo é un perfecto ordenador, o cambio non ten nada que ver. Hai 30 anos estábamos, digamos, no que é a prehistoria, e agora mesmo estamos pois nunha idade, nun século XXI, non? Eso significa máis calidad de vida, máis esperanza de vida, máis enfermos. Bueno, hablabas ahora de trasplante, Rafa, lo que me lleva a hablar de donantes. Siempre hacemos ese llamamiento a la donación de órganos y siempre además damos argumentos, o dais desde Alcer argumentos, Rafa, que parecen incontestables, ¿no?, en principio. Falaches ben, damos, ¿no? Porque ti, desde que nos coñecemos, por lo menos, eres un firme defensor da doazón de órganos e un firme defensor do voluntariado, ¿no? Entón, por que son necesarios os donantes? Pois porque sin donantes eu non estaría aquí, estaría morto hai anos, así de claro. Sin doazón, de momento, aínda que estes días acaba de sair na prensa que se acaba de trasplantar un corazón artificial momentáneo, de momento os órganos non se poden fabricar a la carta. Esperemos, polo menos as persoas que estamos enfermas, temos esa esperanza de que nuns anos sí que se poidan fabricar órganos á carta a partir das células nais. Por poñer datos, aproximadamente cada ano en Galicia e en España entran unhas 3.000 persoas aproximadamente en lista de espera. Desas 3.000 persoas, aproximadamente 1.000, aquelas que non son de RIL, é dicir, aquelas que son candidatas a trasplante de corazón, pulmón, fígado, se non se trasplantan nun ano, morren. Desas 1.000 persoas que estábamos falando, entre un 8 e un 10% non chegan ao trasplante por varias causas. Unha delas, a principal, é porque non hai órganos suficientes para todos. Para combatir esa escaseza de órganos, dende o ano 2006-2007, a Organización Nacional de Trasplantes, as oficinas de coordinación de trasplantes entre eles a da Galega, establecen unha iniciativa xa desenvolvida nos países nórdicos como é a doazón de vivo. Doar un dos riles, cada persoa temos dous riles, cada persoa, eso é o normal, ou doar unha porción de fígado. Debido a iso, o retroceso nas doazóns, que non hai retroceso, pero cada vez hai máis demanda, estáse mantendo incluso en menor. Pero lembremos, máis calidad de vida, máis esperanza de vida, máis necesidade de trasplante, máis poboación, son necesarios máis órganos, non, para atender esa demanda. Existe algunha contraindicación para ser donante de órganos despois de morto? Pode ser do credo que queiras. Pode ser da religión que queiras. O que queiras. Ningúna religión está en contra da doazón. Ninguna. Ningún credo. Ao revés, están a prol, están a favor da doazón de órganos. Existe algunha contraindicación moral, ética? Tampouco. Con respecto á doazón en vivo, a esperanza de vida, dunha persoa que fixera doazón dun ril en vida é maior. Sí, a túa cara de extrañeza, se contesta polo seguinte. Unha persoa que fai doazón en vida vai estar máis controlado sanitariamente, segundo, el mesmo, en xeral estamos falando, se vai controlar moito máis, polo cal a súa esperanza de vida vai ser maior. É dicir, que aínda encima de ser doante de órganos en vida, estás favorecendo que vivas máis, tanto a nivel xeral como a nivel particular. Os estudios de máis de 20 anos, tanto nos países nórdicos, como falábamos, como nos países do norte de América, se o indican. E en España, en Galicia, levamos 8 ou 9 anos con esta técnica e eses niveles de calidad de vida melloran. Bueno, para la gente que pueda tener alguna duda, Rafa, nos acabas de decir, lógicamente, la calidad de vida o la esperanza de vida de los donantes en vida podría ser más larga por ese motivo, ¿no? Por ese control constante. ¿Y qué consecuencias tendría en la vida diaria de esa persona que ha donado un órgano? Ninguna, absolutamente ninguna. Esa es la siguiente. Muchas veces, cuando doas órganos de un familiar, dices que me van a destrozar el cuerpo, para nada. Ao mesmo tempo e a mesma técnica que se utiliza para extraer os órganos
sirve para trasplantar los órganos. Y con respecto, ¿qué tipo de vida puede facer un donante en vida? A mesma que había antes. Si facías deporte, podes facelo, o teu nivel nutricional é o mesmo, sempre que o mesmo anterior fora bo. Cir, igual que a persona trasplantada. Non o digo eu, que eu son un enfermo, nada máis, non? Quem o está dicindo é o personal sanitario, o personal psicolóxico que están pendiendo, o personal social que están pendientes tanto do donante en vida como do receptor, e se ven que os parámetros de vida son equidistantes. Bueno, Rafa, y para recordar a la gente todas las actividades que hacéis a lo largo del año, ¿cuáles destacarías? Esas ya, digamos, que son ya tradicionales, sí, para vosotros, ¿no? Antes empezamos por la primeira, a segunda, Día Mundial do Ril, sempre no mes de marzo. Día do Donante de Órganos, mes de xuño, ¿no? Esa é a segunda grande data nosa, ¿no? Porque estamos dicindo isto, al certo, en dúas actividades. Unha, promocionar a doazón de órganos, do que estamos a falar, sí, e prestar servicios aos enfermos, familiares e á comunidade en xeral, ¿no? Na primeira semana de xuño, pues, tamén organizamos mesas informativas, actividades de carácter lúdico, sempre cun lema distinto, intentando chegar a todos os lugares, pues, dentro de Ortigueira, que temos feito cousas, ata Boiro, ata C, Barbanza, este ano, por sorte vamos empezar tamén a tocar a Costa da Morte, por desgracia tamén pouco atendida por Alcer, Coruña, a provincia de Coruña moi grande, moi extensa, ¿no? Con moitos puntos de atención, e vamos facelo aí. E o terceiro punto álxido tamén son cando facemos a Asamblea Xeral, que vai ser no mes de abril, que tamén intentamos que sexa un punto de encontro e disfrute, non solamente votar e irnos, senón facemos un xantar, aproveitamos para facer charlas divulgativas, e a cuarta actividade é a cea de Nadal, a cea que a mellor en novembro ou en xaneiro, para finiquitar o ano e desexarnos boa vida, non? Esas catro actividades están implantadas, xuntamos aproximadamente 100 e pico persoas, non está mal para os tempos que estamos, lembrando que a meirande parte dos enfermos renales, por desgraza, non teñen unha condición económica moi bollante, non? Intentamos e conseguimos a colaboración de institucións públicas e privadas para que deste xeito poder ser asequible a todo o mundo, e aí están invitados toda a xente que é socia, que é voluntaria, que non é enferma e que quere pasar un rato agradable ou colaborar para a mellora da sociedade. Pues sin duda, la mejora de la sociedad, un fin principal por el que se preocupa Alcer, cuyo presidente de la provincia de La Coruña, ya agradecemos aquí que haya estado con nosotros, Rafael Rodríguez. Muchas gracias por haber estado aquí esta tarde y habernos un poco recordado las claves, ¿no?, para afrontar estas situaciones, ¿no?, que se encuentra la gente a la que atendéis. Gracias, Fernando. Sabes que gracias son sentidas. Sin los programas de divulgación, sin a televisión que chega a todos os fogares, moitas das cousas que facemos sería imposible. Lembremos, en 20 minutos estamos chegando a X miles de persoas en Ferrol. Eso sería imposible. E moitas máis en el mundo gracias a internet. Correcto. Eu, por exemplo, vexo Ferrolterra televisión por internet e me conta moita xente de Ferrol, ferrolans e ferrolás que están por fora, que están no noso Facebook ou nas nosas redes sociais que así o fan. Así que, no teu nome, en Ferrolterra Televisión, moitas gracias. Gracias a ti, Rafa, e a ustedes tamén. Como acabamos de comentar, nos poden seguir, este e outros programas nos poden ver outra vez en nuestro canal de Televisión a la Carta, en YouTube. Nos poden seguir tamén por Facebook e tamén en la página web tvferrol.es en directo. Buenas tardes, hasta luego.